A formación de novos socorristas abre o abano para os concellos. Esta temporada estival agárdase cubrir o máximo de áreas posible para contar con vixilancia no verán. A veciñanza da comarca e os seus visitantes están xa a aproveitar o bo tempo e os areais comezan a estar cheos. Polo de agora, aínda non hai servizo de socorristas nas praias, aínda que nos últimos anos a falta de profesionais impediu que moitos areais contaran con vixilancia. Sen embargo, este ano máis persoas se formaron para poder vixiar estas zonas de lecer. Fixéronse ora varios cursos nos últimos anos ao cambiar a lei. Os cursos, en vez de ser de 360 horas divididos entre piscinas e máis playas, ora xa podemos dar cun curso solo de 120 horas, estánse dando bastantes. Este ano van a estar socorristas, hai bastantes, hai para completar todas as playas. Os profesionais son os que teñen a última palabra e os que deciden onde traballarán, xa que as condicións de traballo non son as mesmas en todos os concellos. Distinto traballar nunha playa peligrosa como é o Vilar ou como son as Furnas e Riosieira que traballar na playa de Cabío. E despois tamén os distintos ayuntamientos. O Ayuntamiento de Boiro pareceme que paga un pouco máis que o resto. Temos xente que quitou o curso este ano con nós, que se vai para traballar a Sanxenxo, que lle pagan 300 euros máis que a media. Eso tamén influye, o que pasa que, claro, despois teñen que poñer na balanza. Se van a vivir en Sanxenxo, van a ter que pagar moito máis tamén de alquiler e de copa, bueno, a comida é todo bastante máis caro. Polo que non está garantido que todas as praias da comarca poidan contar con socorristas. Algúns concellos, como Ribeira, priorizan os areais máis perigosos e os de máis afluencia. Cando eu levaba as praias de Ribeira, tiñamos 7 bandeiras azules e tiñamos 37 socorristas distribuídos e iba perfectamente. Agora non sei cantos están levando, pero constame que hai xente suficiente para poder traballar en toda a comarca, hasta Noia e a Muros. Digo que nós formamos xente de Muros, xente de Noia e xente de Puebla e Boiro este ano. Fixemos o curso en Porto do Son, en convenio con Porto do Son, e van a ir os socorristas nosos para Porto do Son. Tamén van a ir para Rianxo. Esos son os que temos establecidos desde Seforgasa. Os que xa había do ano pasado e outros anos teñen o título, non sei se van a traballar ou non, porque claro, estos son rapaces que están preparando posicións e sempre buscan algo máis estable. E apunta que neses casos prefiren optar por traballos máis duradeiros. Vidal sinala que este ano hai máis profesionais formados, aínda que iso non sexa sinónimo de que elixan traballar na comarca e de que se poida garantir este servizo que dá tranquilidade aos bañistas. Hai que velo, porque hai que ver socorristas e socorristas. Se veñen con ganas de traballar e se poñen a vixiar as playas, que vexan que van co seu walkie-talkie, cos seus floppies, vendo a xente que hai onde hai peligros, falando cos distintos bañistas, son rapaces que son profesionales. Se van a vir a comer pipas e estar ali mirando o móvil, que é o que a xente fala, iso é o que tratamos nós de enseñarlle que non... Venos todo o mundo está mirando ahora, hai socorrista, non hai socorrista, bueno, pero está comendo pipa, está mirando o móvil, non sabe se un está afogando, se non, é iso que intentamos meterlle, aínda que haya socorrista, ten que ser un profesional. Ademais, afirma que no caso de precisar máis profesionais sería viable desenvolver máis cursos formativos. Poderíase facer intensivo, porque ahora os rapaces estábamoslo facendo en fines de semana, en viernes, sábados e domingos. Ahora o que se podría facer era de 40 horas semanales, entre semanas poderíase facer, sí. Aínda que para rematar o curso precisaríase un mes, xa que está homologado pola Academia Galega de Seguridade.